No tenía nada que decir, pero siempre esto. Pero nada. Boas tardes. Benvidos a todos e a todas á presentación oficial da 23ª edición de Rally Deportivo, que se disputará los días 3 y 4 de marzo perteneciente al Campeonato Gallego de Rallys, siendo este año una edición especial, al ser la primera vez en la historia preinspección del Campeonato de España de Rallys de asfalto. Antes de nada, dar las gracias a todos por estar hoy aquí compartiendo esta presentación con nosotros. Para comenzar, queremos mostrarles un vídeo en donde se recrean algunas imágenes de la LID y de ediciones anteriores. Espero que lo disfruten.
Yo voy al rally de cocido. Vémonos no cocido, amigos. Vémonos no cocido. Vémonos no cocido. Vémonos no rally do cocido. Vémonos no rally do cocido. Vémonos no cocido. Bueno, pedir disculpas por la imagen que no es muy nítida, pero hay mucha luz en la sala y bueno. Seguramente ya los conocerán a todos, pero voy a hacer las presentaciones. Nos acompañan don Antonio Rodríguez Pretiño, presidente de la Escudería Galineza, don Rafael Cuña Aparicio, alcalde de Lalín, doña Marta Míguez Telle, secretaria xeral para o deporte, doña Chelo Besada, diputada de la Diputación de Pontevedra, para o deporte tamén diputada, don Manuel Viña, alcalde de Silleda, don Iván Corral, presidente de la Federación Gallega de Automovilismo, don José Vicente Medina, coordinador deportivo de la Real Federación Española de Automovilismo, y don Nicolás González, concejal de Deportes del Ayuntamiento de Lalín. Abrimos el acto con Antonio Pretiño. Bueno, con respecto a Vicente Medina, si non lle importa, vamos a facer en galego porque a maioría da xente é galega e creo que entende perfectamente. Primeiro dar a benvida a todos os asistentes e as gracias por estar aquí. Sei que teñen que facer un ojo na xenda a todo o mundo para poder estar nesta presentación. Quería saludar tamén a unidade de Marisol Ricardo Durán, que é o gerente da Semana Verde de Galicia, que nos vai botar unha mano especial este ano no rally tamén, prestándonos as súas instalacións. E nada, gracias a todos por estar aquí. Tamén lle quería dar aos medios de comunicación, tamén agradecerlle a súa presencia, sobre todo este ano, porque vexo que están apostando polo rally, están volcándose con toda a información que lle vamos dando, e creo que nos están botando unha gran man este ano con todos os preparativos do rally. Un agradecemento especial tamén a todas as institucións na súa colaboración económica, que sin ela sería imposible facer este rally. Decirlle, por exemplo, a Federación Española que temos un gran respaldo económico, que eles me lo dirán despois, pero é unha garantía de continuidade para moitos anos do evento. Todo di que levamos 23 edicións ininterrumpidamente, sempre colaborando coa axuda de todas estas institucións e empresas. As empresas non podo olvidarme delas, a verdad, porque podemos decir que duplicamos os ingresos en aportacións económicas de empresas da comarca, pero tamén é verdad que o suposto tamén se duplica, vai para aí. A verdade é que agradecerlle a esas empresas toda a súa colaboración. Tamén a xente do povo, a verdade é que eu levo casi 15 días que todo o mundo pregunta todos os días polo rally e tal, hai un especial interés este ano polo rally. Todo o mundo considera que é moi importante para a comarca que se pudera conseguir o objetivo de conseguir unha prova puntual para o nacional. Sabemos que é difícil, sabemos que é complicado, pero pola nosa parte non vai a faltar traballo. Podedes ver estes 2 días que estuveches aquí, que pola nosa parte o traballo non vai a faltar para poder conseguir algún. Nada, Iván Corral tamén agradecerlle desde o primeiro momento que lle plantexei a idea de que íbamos a
a intentar dar un salto nacional, pois Iván non puxo nin a máis mínima traba, porque había esa duda. A mí, nunha roda de prensa aquí, me preguntaban que vai opinar a Federación Galega. Desde o primeiro momento nos apoiou e dixo para adiante, creo que é o horario ideal para poder dar o salto, e a cimetres para o que faga falta. E é certo que están botando unha man moi grande en todo, a verdade. E nada, decir que este ano, xa o sabedes todos, somos o coeficiente máximo da Federación Galega, o sea, a nivel organizativo está bastante alto. Si é verdade que temos que pulir moitas cousas, moitos errores, aí nas imaxes de feito víanse algunhas cousas que non poden pasar, pero vamos a poñer os medios para que non pasen, para que non haxa nadie a pé de carretera, e creo que vamos a conseguir. Como vamos a conseguir? Vamos a conseguir pois pasando de 250 persoas que había na organización o ano pasado a 500 persoas. É moi difícil eso, a verdade é que é moi complexo, porque nunha comarca como esta que non é moi grande, pero estamos conseguindo con axuda de outras escuderías, pode ser escudería Vila de Cruces, escudería Berberecho, que levamos botando unha man, bueno, moita escudería de Galicia. Despois, decir que un pequeno comentario nun Facebook de que necesitábamos voluntarios para vir a axudar, pois conseguimos cerca de 100 voluntarios, 80 e pico voluntarios de toda Galicia. Incluso tuvemos algún voluntario de Cataluña, se podemos imaginar o que promoven as redes sociais, algún voluntario de Cataluña que se ofreceu a vir se lle pagábamos o viaxe. O sea, con eso, decir que a xente está volcada co evento, e aí estamos. Vamos a poñer todo o empeño, se decimos, con esas 500 persoas que van a traballar ao máximo. Vamos a hacer, decir, xa están facendo, pero varias reunións por sectores para que cada un sepa como ten que actuar o día do rally, e creemos que o rally vai a dar un gran salto de calidad. Con respecto ao presuposto, pois vai andar rondando os 120 millóns. O presuposto este ano, sei que me vas a preguntar despois, entón xa vos vou adiantando. Vai andar en torno aos 120.000 euros. Pero, bueno, creemos que a inversión vai a ter un retorno importante para a comarca. A nivel turismo, penso que lle vai a dar unha vida, vai haber seguimento desde todas partes de España. Pois que as redes sociais é moi fácil, van a ver vídeos casi ao instante, van a ver tempos, que a xente sepa que o que hai en la vida. De feito, o rally, pois casi vai o nome, vai da man do cocido, da feira do cocido, entón, pois queremos que coincide moi ben esta semana de máis, que é a feira do cocido para a presentación. E nada, decir que para nós é prioritario o tema de seguridade. Despois, non sei se o quere facer agora unha pequena presentación a Alex, que é o xefe de seguridade do que son os treitos, e que fa unha pequena explicación da seguridade do rally. Buenos días a todos. Nada, vamos a facer unha presentación que será o recorrido do rally. Normalmente pois, esta presentación deberes facer 15 días antes, a verdade é que coincide da presentación do rally, presentar o recorrido. Este rally do cocido, pois, como ben decía Toño, é un rally non só pois, de Lalín pequeno, senón que por extensión vai ser un rally do Deza, incluso de Trasdeza. Pois, o que quixemos este ano foi, como todos os anos os concellos nos apoian moitísimo, pois intentar ofrecerlle parte deste espectáculo pois a cada concello, non é que dunha forma, sobre todo en tema de turismo, pois que eles lle repercuta tamén, porque é deporte, pero tamén entendemos que hai molestias a veciños, hai deterioros de carreteras, entón, bueno, pois fixamos un rally moi pensado, máis pensado polos últimos anos. Como decía Toño, pois intentamos corrixir os problemas que fomos vendo, e que ano a ano pois intentas pulir, evitar esas zonas de conflito. Non vai a ser fácil un rally perfecto, porque a seguridade é innegociable, pero é moi difícil pois, conseguir unha seguridade plena. E, bueno, nesas premisas partimos, intentaremos traballar, pois este é o 23 rally do cocido, traballaremos por o 24, pois sexa mellor que o 23, non? E, bueno, pois, na nosa idea que o 25 rally do cocido, pois, si sexa xa máis reconocido, pois, a nivel de España, non? Porque sabemos que é moi difícil dar o salto, pero, bueno, para chegar a un logro hai que ir paso a paso, non? Bueno, a
aquí enseñamos o programa, e no programa, ainda que se ve moi pequeno, pois, nada, isto é un pouco cando empezaron o tema das inscripcións, e o día de hoxe, pois, que presentamos o rally e presentamos o percorrido. Aí temos o itinerario horario, o rally vai a ser unha sola etapa, ainda que se divide en 2 días, non? O venres pola noite, pois vamos a ter aquí en Lalín o traído espectáculo como todos os anos, e o día seguinte, pois, son as distintas especiales que, bueno, detallaremos así moi por encima. As verificacións administrativas e técnicas, pois, as administrativas serán aquí no hall de entrada deste concello, que, bueno, creemos que é un lugar emblemático, non? Aquí de Lalín. E as técnicas, pois, no exterior, pois, na Plaza de Galicia, pois, tamén que é referencia do que é Lalín. Para o parque de asistencia temos unha das novidades máis importantes da carreira, non? Temos, quizáis, sexa o parque de traballo máis, o millóns instalación do que haxa na Península Ibérica hoxe, non? Pois é moi complicado conseguir que todos os equipos participantes pois, estén debaixo de unhas naves nas que temos todos os medios, wifi, pois, todos os servicios, e, bueno, pois vai dar pois, que os motorhome que estén instalados pois, vai dar un punche a este rally, e, bueno, creemos que vai ser unha zona pois, que tamén vai a ter moita afluencia de público, porque é moi interesante sempre ver os pilotos nos o que son os treitos cronometrados, pero sobre todo ver esos mecánicos porque están aí a última hora e porque ao final todos son un equipo. E o parque pechado, pois, como non podía ser menos, o campo da Feira de Lalín, que é lugar emblemático de parque pechado do Rally do Cocido, de feito, pois, o primeiro parque pechado de rallies durante moitos anos, ainda que este ano vai ser pois, outro lugar emblemático. E o podio final, pois, estando en Lalín, tamén necesitábamos outro lugar emblemático de Lalín, que vai ser fronte á estatua de Xoaquín Loriga, que creemos que, bueno, pois, foi un dos mendadores máis potentes de Lalín, e esperamos que o rally tamén o sexa, non? Entón, pois, imos facer un guiño a Loriga para que nos bote un cable tamén de donde foi. Iban aviones. E hai coches moi rápidos, entón, nada. Bueno, un mapa xeral do rally, vese pequeno, pero, bueno, pois, Lalín e Silleda, pois, un pouco Lalín ao centro neurálxico del, Silleda un aporte moi importante, e tocamos todos os concellos da comarca do Deza, pois, ao final, pois, é un rally de, como vos decía antes, de Deza tras Deza. Pois, empezamos en Lalín, é un tramo espectáculo recoñecido, que será o venres pola noite, un treito, bueno, pois, que non vai a marcar diferencias de ningún tipo, pero si queremos achegar o que é o espectáculo ao pobo, non? E sabemos que acude o espectador en masa, e, bueno, non podemos deixar o rally pois, neste tramo. Vamos a extremar as medidas de seguridade, vamos a marcar as entradas e as zonas de seguridade, e, bueno, creemos que é un bo aliciente pois, para o que é o rally Lulo en sí, que empeza o sábado pola mañá. Ademais, empeza moi cedo, porque xa saben os participantes saen do parque de asistencia de Silleda, e, bueno, dirixirse á primeira especial, que é o treito da estrada Silleda. Silleda xa é un treito recoñecido, un treito especialmente duro, dificultoso para os pilotos, entón este ano quixemos tocar un pouco o tema da estrada, e, bueno, pues meter unha variante inicial. A partir de aí, pues, o rally ven para Lalín, o treito do Couto, que é un dos míticos, un treito moi corto, pero moi técnico, que, bueno, para ser un treito tan corto que marca diferentes especiales, e, pues, o treito de Saborida, pues, un dos míticos do rally do Couto. Saborida, o 95 ou 99% dos participantes preguntarelle que rally do Cocido xa asocian un rally do Cocido a Saborida. Bueno, pues un tramo mítico que este ano, adaptándonos un pouco á nova normativa do Campeonato de España, pois unha desas pasadas vai a chamar un TC Plus, vai a chamar, bueno, Saborida e Acar. É un treito especial que no Campeonato de España todos os rally van a ter unha especial destas e van a os participantes, os primeiros clasificados van a recibir puntos extra. Estamos en Lalín e non somos puntuales para o Campeonato de España, este tramo é un experimento e os 3 primeiros participantes pois van a levar unha caixa agasalho con produtos típicos do Deza. Pero, bueno, estamos no Cocido e, bueno, pois será típico do que aquí en Lalín producimos e comercializamos. Algún yogur. Bueno, pode haber. E, bueno, para a sección da tarde, pois temos o treito de Vila de Cruces e a Golada, pois o treito de Vila de Cruces tamén sempre foi un dos que máis gustou, non? De feito, o ano pasado, das a circunstancia de que foi o treito máis rápido do campeonato galego, entón, bueno, pois este ano intentamos pois, tamén aglutinar un pouco no Concello da Golada, pois para que o todo facer un treito de 15 km, que é moi selectivo, e que vai pois, a desplazarse os aficionados esa zona. Para rematar, pois quizáis, para que os pilotos vexan que o rally se remata no último treito, como nun partido de fútbol que remata no minuto 90, pois o treito de Rodeiro e do Zón, pois é un treito moi longo, 22 km, un treito con bastante cambio de grip, e, bueno, pois aquel que vaya moi acomodado quizás pode levar un despisto ao final da rally. E, bueno, aquí rematamos a presentación do que é o noso percorrido. Como decía Toño, pois traballaremos en seguridade ao 150%,
intentaremos poñer todos os medios para que o público se conciencia no bote unha man, porque deles depende moito do éxito. E nada, agradecervos a todos aquí a vosa axuda, presencia, e pedimos colaboración para os próximos 25 anos. Muy bien, pasamos a palabra a doña Marta Miguel. Muy bien, buenos días a todos. Esta matita no telle porque aquí como me estaba mal o apellido, pues Por eso matizamos claro, sobre Telle. matizamos porque miña nai non ten culpa. Claro. Non ten culpa. Bueno, pois, bons días a todos. O Raio Cocido xa é de por sí unha das citas máis esperadas do calendario galego, así que é verdad que é un referente na zona, pero é un referente na toda Galicia, e esperemos que se todo vai ben e se cumplen as expectativas, pues, se convirta tamén nun referente para toda España. Está claro que este é digamos que o ingrediente especial que tenía xa nesta edición, entrar nese campeonato de España de rally de asfalto. É unha prova moi consolidada, é unha prova que todo o mundo espera, con moitísima afición, é unha prova que está na mente de cada persona que, ainda sin ser especialmente aficionado ao rally, pois que xente que como a min, que non sexa o rally a nosa primeira opción a nivel deportivo, pois que sempre é algo que sempre temos en mente. De feito, non é por nada, pero o día 3 de marzo, que é o meu cumpleanos, non me imagino un sitio mellor para pasar tamén con este catalán que vai vir de voluntario, pois para pasar aquí o día en Lalín. Toma nota que me verás aquí porque, encima, como tendes unha gran oferta gastronómica, pois tenemos que estar aquí ese día. Outra da familia, así que somos 5, Podemos empadronar tamén. Bueno, pois desde a Xunta de Galicia colaboramos ano tras ano neste evento, colaboraremos nos anos próximos e esperemos que xa como unha prova, miro para aquí para a persoa que estaba falando antes, non acordo o nome, para Alex, porque seguiremos colaborando e xa esperemos que como prova do Campeonato de España de rallies. Quero agradecer moito o traballo de escudería da Lindeza, pois por o traballo ben feito, porque eu son unha apasionada da organización de eventos deportivos, porque, bueno, a miña formación é máis ben técnica nese sentido, e todas as cousas que escoito me gustan e me encanta, porque veixo que ten o control das partes do percorrido, un interés especial na seguridade do evento, que iso é básico para todos, porque ao final é unha responsabilidade de todos e a todos nos preocupa moito que se chegue a ocurrir accidentes como teñen pasado outras veces, non? Eu sempre digo que cando se trata dun evento como este, se a xente ao final do evento solo fala do tempo que se fixo cada tramo, de que este piloto ganou ou que el tal, pois é un éxito xa de por sí, porque evidentemente está se deixando de falar de cousas realmente graves, non? A espectacularidade das nosas probas en xeral de Galicia, a calidade do noso deporte, a profesionalidade do noso traballo, en especial do vosso traballo neste caso, pois a paixón da afición fan que Galicia siga sendo un referente nacional en moitas disciplinas do automobilismo. É evidente a categoría que ten este evento, porque para captar o voluntariado é tan difícil, e sin embargo neste evento que xa só con un aviso en Facebook ou en internet ou de algún xeito en Twitter, pois xa 100 personas voluntarias que se acheguen aquí a Oreta, pois iso xa dá constancia da categoría que ten este evento e da calidade da organización, porque evidentemente a xente gusta de participar de cousas grandes e de cousas ben organizadas. Non creo que a xente se apunte voluntario para organizar un evento que a xente que organiza non lle con interés nin corazón. E como decía no vídeo, vémonos en Lalín o 3 e o 4 de marzo. Pasamos a palabra a doña Chelo Besara, diputada de Deportes de Protección de Control. Moitas gracias. Bos días a todos e a todas. Eu gustaríame dar os meus máis sinceros parabéns a todas as persoas que fan posible a celebración dunha nova edición do Raile do Cocido, non? A 23, que, bueno, xa son moitos anos celebrando este raio. Un dos acontecementos deportivos máis emblemáticos da comarca do Deza. Cando
tamén a entidade organizadora deste evento, a Escudería de Lalín, por ser capaz de xuntar cada ano os millores pilotos do automobilismo galego e por querer contar coa Deputación de Pontevedra para estar presente nesta importantísima cita para esta modalidade deportiva. A importancia da carreira trascende o ámbito deportivo e radica tamén na súa capacidade como elemento da economía e do turismo da zona, atraendo milleiros de persoas aficionadas ao mundo do motor que non queren faltar a unha competición sempre emocionante e actuando de escaparate dos recursos naturais e patrimoniais da comarca. Decir tamén que dende a Diputación de Pontevedra apoiaremos o deporte porque nos parece fundamental para a persoa en sí, que aparte dos valores que todos coñecemos, pois tamén valoramos muitísimo o sacrificio, o esforzo, que son ademais necesarios e definitivos na nosa vida diaria. Estou segura de que este vai a ser un evento, como ven sendo todos estes anos, fructífero, exitoso, e que o ides a pasar señal. E tamén decir que espero, por suposto, que aí Alex, o director de seguridade, o siga facendo tamén como todos estes anos e que non vai ser, por suposto, que ningún incidente destes que, como decía Marta, salen na televisión, que xa queda en un segundo plano a carreira. Nada máis. Moitas gracias por esta invitación e moitísimos parabéns para todos e para todas. Pasamos la palabra a don Iván Coral, presidente de la Federación Gallega de Automovilismo. Moi bons días, benvidos todos, agradecemos a vosa presencia. Eu quero subliñar moi especialmente o meu agradecemento persoal a Antonio e ao seu equipo humano que leva moitísimos anos, leva 23 anos traballando arreo por o deporte do automóvil. Eu sei que fui un organizador, que sei o traballo que leva esta xente, non moitas veces reconhecido nas súas justas medidas, non máis ben do contrario. Eu, Antonio, quero facer pública o meu agradecemento a ti e ao teu equipo por esa entrega, esa paixón que temos todos por o noso deporte, o noso querido deporte do motor. Depois tamén non me quero esquecer, porque sería unha ingratitude manifesta, quero agradecer ao excelentísimo Concello de Lalín, ao seu alcalde, a aposta decidida por este rally, por noso deporte, compartir, a ver se damos compartido un evento deportivo de grande magnitude entre a Federación Española e a Federación Galega, que temos que poñer de acordo en todas as diferencias que temos, como pode ser de outra maneira, en aras do deporte, todos tenemos que ceder un pouquinho e tenemos que chegar a entendementos que sean fructíferos para o deporte en xeral. Depois quero tamén agradecerle a Marta, da Secretaría Xeral, esa aposta decidida de moitos anos, esa subvención sempre insuficiente, pero agradecemos na súa xusta medida o que nos dá. Non me vou a facer aquí ahora tal, pero bueno, permíteme que siga chorando un poquinho máis, que para iso me enfocarme, para iso me temo. A miña xente está moitos aquí tamén de varias entidades organizativas. Quero agradecer porque eu sei que todo o esforzo tamén a Consuelo fago extensible, precisamente pedindo unha reunión para esta semana, evidentemente para pedirle algo, non vou a ir a Diputación a volver a chorar. Temos un evento que vivo outro aquí, a ver se damos reconducido as subvencións, por lo menos eu sei a dificultade que tenes todas as administracións no eido económico, pero bueno, é diñeiro público, vos tendo que gestionar na súa xusta medida, gestionalo da mellor maneira. Eu sei que somos moitos a pedir, pero bueno, hai un tema de prioridades, é un tema, hai deportes que tamén nos diñeiro, o noso deporte, por desgracia, é un deporte carísimo, non nos vamos a enganar, é caro para o que o practica, é caro para o que o ven a ver, e é caro para o que organiza. Entonces, eu quero facer tamén extensible o meu agradecemento ao Concello de Silleda, que está aquí o seu alcalde, tamén que botei en cara que moitos anos fixemos ali probas e era o referente do todo o galego, tenemos que retomar o tenido que
pasado un pouco e tenemos que retomar porque Silleda tamén é un referente e na que se apoia o Rally Todesa, pois xa está apoiado. Retiro o invite porque se usted apoia decididamente este evento deportivo, moi agradecido en todo o seu. Non quero extenderme máis, quero invitar a todo o mundo, veño ao rally por dúas cousas. Espero que todo o mundo faga o mismo por o tema gastronómico, para comer un bo cocido e depois a disfrutar do automóvil deportivo. Entonces, é un doble placer e creo que pode ter un retorno e un atractivo para eses siareiros que veñen todos os anos de toda a Península Ibérica e sobre todo primordialmente do norte de Portugal, de Castela, León e de Asturias. Esperemos este ano volver a ver a moita xente, moitos presidentes que veñen a ver aquí, a beber nas fontes dun rally moi ben feito. Espero que para o ano que ven sea apuntado para o Campeonato de España como non podería ser de outra maneira, xa que hoxe en día, non me dói prender decirlo, o mellor automobilismo de carretera temos en Galicia. Somos a envexa de todas as federacións autonómicas. Entonces, eu creo que iso debe se ver plasmado na súa justa medida de que o Rally de Lalín que o fagan ben. Eu sei que van a traballar a reo, que non nos van a deixar quedar mal, vai ter unha boa puntuación que esperemos para que non teñan un oco nese apetecible Campeonato de España e, como non, intentaremos que sea tamén para o Campeonato Galego, xa que aquí estamos, sentímonos como na nosa casa. Moitas grazas, benvidos e vemos o día dos 7 de setembro. Paso la palabra a don José Vicente Medina, coordinador deportivo de la Real Federación Española de Automovilismo. Muy buenos días, gracias a todos. Yo poco tengo que añadir más que desde la Federación Española estamos encantados de recibir nuevas prescripciones. Los campeonatos de España se apoyan, y bien lo sabe el presidente de la Federación Gallega, en gran parte en Galicia. Galicia tiene un gran campeonato autonómico y desde la Federación Española apoyamos los campeonatos autonómicos. Me consta que este es un buen rally, es un rally conocido antes y fuera del Campeonato de España. Llevo 3 días junto con la organización, dando vueltas por los tramos, viendo los puntos conflictivos. Me consta que han trabajado muy duramente en el plan de seguridad, con los medios que tienen, han doblado el dispositivo de medios humanos, gracias a los comisarios, a la Guardia Civil, a diferentes instituciones que nos ayudarán. Desde aquí, transmitir mis felicitaciones a la organización, gracias a los patrocinadores, tanto privados como entidades públicas, a los ayuntamientos por los que pasan. Y se hace un especial llamamiento a los espectadores. Todo el mundo tiene que tener en cuenta que somos el foco de mucha expectación, y me gustaría pues, que se comportaran bien, que respetaran las normas de seguridad, que hicieran caso a los comisarios, a la Guardia Civil, y que el lunes o el domingo, cuando acabe la prueba, lo único que tengamos sean felicitaciones. Desde la Federación Española llevamos ya intensamente las últimas semanas, como bien sabe el presidente de la escudería, trabajando conjuntamente para que salga todo perfecto. Estaríamos encantados el año que viene fuera Campeonato de España. Intentaremos ser lo más justos posibles y lo más tolerantes posibles con todos. Así que muchísimas gracias a todos. Paso la palabra a don Manuel Huilla, alcalde de Silleda. Tengo sorpresa, no contaba pero bueno, tengo que decir que o rally do corrido cada día me sorprende máis. Tanto vivía como simple espectador, como veciño de Trardeza e como veciño das terras de Boca, pois me sorprendía ca cantidad de xente que traía. Acabo de sorprenderme cos 500 voluntarios. 500 voluntarios son moita xente para atender este rally. Pero teño que decir que a sorpresa máis grande me levei o primeiro ano que fixemos un tramo en Silleda, que é o mesmo tramo que se fai este ano, que é pola parroquia de Escuadros, que non conocedes Silleda, é a terceira parroquia máis grande de Silleda, a máis grande no entorno rural, e ali temos unha romería, un santuario, que é a Santa Isabel, unha romería que visita moita xente. Bueno, pois ten trascendencia histórica, e con todas as dudas que eu tiña ese primer ano que levamos ao rally ali aquela parroquia de Escuadro, cando fui ver o tramo me dicían os veciños: oye, a romería de Santa Isabel non é tan importante, non é tanta xente como Escuadro como hoxe.
O sea que o rally a poder ser que veña para aquí, cantan máis veces millón, porque os cuadros sempre nos gustou ser grandes e manifestalo así. Por eso que espero que o rally teña moita vida, espero que entre todos consigamos que poda ser prueba nacional, porque o rally nos dá moita vida a toda a comarca de Deza e a Trasdeza. E entonces, pois, é unha cousa que temos que entre todos cuidar. Non me cabe duda que todos os que estamos aquí deseamos o mismo, larga vida e vémonos porque ese é o Carlos. Y ya para finalizar, damos la palabra a don Rafael Cuiña Aparicio, alcalde de Lalín. Boa tarde, pois a todos, eu creo que está casi todo dito. Eu creo, en primeiro lugar, dar a benvida ao meu colega o alcalde de Silleda. Estás na túa casa, como sempre, a secretaria xeral, a diputada provincial Chela, agradeceme por estar aquí, o señor presidente da Federación Galega, o señor coordinador da Federación Española, o señor xerente da Fundación Semana Verde, e, por suposto, tamén a Toño, querendo ya a camisa, non tiña moi claro se saudalo ou non, pero a verdade que fai un gran traballo, quero dicirle diante dos seus compañeros que estamos encantados con todo o traballo que está desenvolvendo, e sobre todo a vos, os pilotos, os aficionados ao rally, os membros da organización, a Ades que tan bo traballo fai en cuestión de seguridade e tamén da súa vida empresarial, por certo, que quero felicitar unha vez máis. E, bueno, o rally do Cocido, evidentemente tamén os meus compañeros, o teniente alcalde e ao Concello. Evidentemente o rally do Cocido non é unha proba calquera, está a edición número 23ª. Eu non teño ninguna dúbida que o ano que ven será puntuable, porque imos facer todo o necesario para que isto sexa puntuable. Se temos que convencer a base de Cocido sin vos facer intención, creo que isto é unha obriga que nos esteamos á altura como Concello, como organización, para que non haxa ninguna dúbida a ese respecto. Esa nosa ambición, a nosa intención cara a edición do ano 24. Decía o presidente da Federación Galega que lle gustaba vir a Lalín por cuestións gastronómicas. Lalín é, sin dúda, un referente, estamos na Semana do Cocido, pero tamén por moito máis, non? Lalín ten un interior único, como poden disfrutar os pilotos, os aficionados do rally durante eses días, e que poderán aproveitar para moitísimo máis, para vir a facer turismo, para ver as nosas paisaxes, para disfrutar da nosa xente, para disfrutar do noso comercio, para disfrutar do noso pan, que tamén son referencia para moitas máis cousas, non? Antes intuín, por o que dixo tamén o presidente da Galega, que hai certas tensións entre a Federación Española e a Federación Galega. Bueno, eu creo que isto se hai un sitio para resolverlo perfectamente, sobre Lalín, a base de sentarse diante dun cocido, ter unha larga sobremesa e chegar a acordos necesarios, porque seguramente diante do plato rei da gastronomía galega será moito máis fácil que en outros anos, non? Que invitar a todos os lalineses, a todos os galegos que nos escoiten, pedirle tamén aos xornalistas que traten moi ben este evento, porque é absolutamente fundamental para a economía local, move moito o motor económico, hotéis, restaurantes, insisto, comercio, e isto é fundamental para un pobo no que alborexe, un pobo no que quere volver a retomar a senda do crecemento, un pobo no que a xente cada día están volvendo a abrir novas propiedades, novas empresas, no que están empezando con dificultades, pero están empezando tamén a baixar o paro, e todo o que sume como é un evento tan importante como o Rally do Cocido, é moi importante para que isto sexa posible. Así que parabéns, e como decía o alcalde, vémonos na comarca do Deza o día 2 de diciembre. Moitas gracias. Aprovecho ahora este momento para informar a los medios gráficos que al finalizar el acto haremos una foto oficial delante de la entrada del ayuntamiento. Si alguien tiene alguna pregunta para los presentes. Sí. Quiero preguntar, señor Medina, ¿qué tiene que pasar ese fin de semana aquí en Lalín para que el Rally de Cocido sea el año que viene una puntual para la Federación? Buena pregunta, caballero. Lo primero que tiene que salir es un rally perfecto. Todos somos conscientes de que cuando alguien pretende entrar en el Campeonato de España, pues tiene que buscar su valía, sabe que tiene que competir con el resto de pruebas del Campeonato de España, unas con más histórico y otras con menos histórico, y trabajar. Sabe Toño perfectamente que las pequeñas incidencias que hemos tenido estos últimos días, creo que desde la Federación Española hemos sido rápidos y afirmativos, es
consensuado las soluciones y a día de hoy los emails que mandamos anoche, esta mañana a las 9 no estaban contestados y respuesta afirmativa. Que les salga todo bien. A partir de ahí veremos cómo se desarrollan también el resto de pruebas. Poco más puedo decir. Llevo 3 días dando vueltas con el profesor Seguridad, con el director de carrera, con el presidente de la escudería, recorriendo los tramos, viendo los puntos positivos, viendo cómo son de selectivos, los medios con los que cuenta, dónde es las verificaciones, dónde es el service park, dónde se hace la presentación. Creo que poco más puedo añadir más que desde desde la federación, en mi caso como coordinador y como observador, seré seguro que tenga que tener una reunión lo más justo posible y que todas las pruebas estén en el mismo punto de vista. Poco más puedo decir. Tiene un tema de seguridad de las cargas. No solo seguridad. También hay que ver los pilotos, hay que ver dónde está puesto el público, cómo siguen las redes sociales, si son puntuales en el cronometraje, si las ambulancias están, si el apoyo institucional es el suficiente, si el apoyo privado económico es suficiente, si la federación lleva su apoyo al radio es suficiente, si los pilotos vienen con él. En el informe de federación hay muchísimos puntos de vista que tenemos que valorar y a final de año pues se verán quiénes han sido los mejores y quiénes son los merecedores de los campeonatos. Desgraciadamente la economía española no permite que haya muchísimas pruebas a lo largo de toda la península y las islas. Lo que sí que está claro es que Galicia es referente del automovilismo nacional. Eso es la fin de año, pero vamos a pasar a ver. Este año, como bien sabéis todos, ha habido cambio en la Federación Española. Estamos poniéndose en marcha, intentando sobre todo que no se paren las carreras. Lo normal es que sea a final de año y bueno, a repetir con la mayoría de las justicias. ¿Y tiene que tener alguna prueba actual del Campeonato de España para que el cocido suba o no tiene cocido? Vamos a ver, el número máximo de pruebas en el Campeonato de España son 10. Debería de pasar algo para poder entrar. Esa es la realidad, como la organización es consciente. Pero también es verdad que ninguna prueba entrará en el Campeonato de España sin prescripción. Para estar en el Campeonato de España hay que estar preparado. Y la mejor manera es como está haciendo la organización. ¿Alguna pregunta más? ¿Qué estimación del número de pilotos que tiene la escudería en este momento? Bueno, en estos momentos, no sé si sabes en cuántos hay, 30 inscritos. Marcha muy bien porque después de un rally de Coruña que fue la semana pasada, empezó con la inscripción esta semana, está marchando sobre rodas. 30, al final, 130, entre 130 y 150. El pasado 141 de primera. La decisión de suspender el shutdown. Bueno, a decisión de suspender o shutdown no seu día foi casi consensuado co anterior delegado de seguridade que había na federación, que agora xa non está, o de cambio federativo que houve. Ele nos aconsellou, dixo, mellor que volquedes os esforzos en outros temas e que non por dividir máis xente que vayades a fallar estas cousas. Creo que foi un acierto, ademais falando con Vicente, ele dixo que sí que lle parecía ben, e que tampouco lle parecía unha gran idea, o sea, que tampouco tiña os objetivos que realmente en algún día se pensaban de facer pruebas e tal, ao final, pois, tampouco non é unha cousa que se atraiga nin moito público, nin esa foi a decisión. Hablando de público, usted ha debatido a cifra del año pasado. Hombre, ¿Vamos a página web para lo que entre 2000 año pasado? Sí, a ver, vendo como foi o Rally da Coruña fai 15 días, é certo que foi a primeira que abriu o campeonato e tal, parece ser que o noso de Nalícaro que desbordaron o público foi tremendo. É certo que tamén corríanse 2 tramos ao mesmo tempo na malla, que ibanse correr 3 e vai se diversificar moito máis o público. Pero nós, por ser o centro neurálgico de Galicia, por moitos máis motivos, e por ser preinspección do Nacional, pensamos que vamos a subir en público, sempre cando o tempo nos acompaña. Se der un día moi malo, pois, basicamente vai baixar un día do 30% a Antes víamos un pouco os tramos que se iban a recorrer, se quebrades destacar algo do recorrido, un tramo en concreto, porque en cal había verificado. Eu, se fora piloto, tiraría má muerte na Saborida, porque é un tramo rápido e é un tramo sempre foi decisivo. E
E o tramo de Rodeiro do Zón creo que tamén vai a marcar moito un polos kilómetros kilometrados que ten, e outro porque dicían moi ben Alex que en cantidad de cambios de asfalto rugoso, asfalto resbaladizo, rasantes, o sea, ten rasantes, ten de todo, o sea, é un tramo que tamén vai marcar a diferencia. Eu creo que esos dous tramos son os que van a decidir o rally. ¿Alguna pregunta más? Bueno, Muchísimas gracias por su atención y nos vemos en el Rally de Cocido.